A celebración do San Cristovo cumpre xa 10 anos despois de que a Asociación Alfaia, en colaboración coa parroquia de Santa Uxía e o Concello de Ribeira, retomase esta tradición tras máis de 4 décadas sen festexarse. Pois non podo máis que agradecer que durante todos estes anos a implicación da Asociación Alfaia, que aparte de ser unha asociación moi activa en un montón de ámbitos, pois tamén, como digo eu, é unha gran recuperadora de tradicións e tamén pois é unha asociación que se adica pois a manter moitísimas das tradicións. E aí nos atopamos pois con San Cristovo, nos podemos atopar co paso na Semana Santa, ca celebración do Carmen durante as festas de Ribeira, con esta recuperación despois de 40 anos de San Cristovo, que eu sempre recordo que na miña familia pois falan de que San Cristovo antigamente pois era un día moi especial, no que todos os camións pois engalanaban, de que todos os coches engalanaban, e dende logo creo que en Ribeira estamos pois comenzando a coller ese testigo, porque como decía Mai, cada ano son máis os vehículos que participan, os veciños que participan pois con turismos, con motos, con camións. Ás 10 da mañá deste domingo, os vehículos participantes daránse cita no Malecón, onde aqueles que non o estean xa serán engalanados con flores e outros ornamentos. A continuación terá lugar a actuación do grupo de gaita Xiada e ás 12 comezará a misa solemne na igrexa de Santa Uxía. O remate, os asistentes sairán en procesión para coller os vehículos no Malecón e iniciar un percorrido por toda a vila. Como cada ano, a celebración estará dedicada a un colectivo, que nesta ocasión son os taxistas. E ás 12 a misa solemne, como sempre na iglesia parroquial, en memoria de todas as persoas falecidas en accidentes de tráfico. Especialmente este ano, pois queremos homenaxear aos profesionais dos taxis. En outras edicións, pois fíxose un recoñecemento especial aos moteros, o ano pasado aos camioneros, este ano pois aos profesionais dos taxis, que tamén sempre está ben que recoñezamos o seu traballo na carretera continuamente. O evento conta coa colaboración do motoclub O Reventa Pistons e o sector dos camioneiros.